Ata 11 multas recibiron as traballadoras dun dos postos da Praza de Abastos de Ribeira. As infraccións foron cometidas dende o pasado mes de xuño, pero non se notificaron ata outubro, todas xuntas, implicando o desembolso de máis de 1000 euros para facer fronte ás sancións. Durante este verano nos llegaron ahora en el mes de octubre 11 multas juntas con fechas desde junio hasta septiembre y las recibimos todas juntas en octubre, a finales de octubre, por tener la furgoneta aparcada en distintas franjas ahí delante en carga y descarga en el mercado municipal. Non son as únicas afectadas, senón que outros moitos compañeiros están a recibir multas por parar na zona de carga e descarga, excedendo presuntamente os 30 minutos establecidos. Sosteñen que non é así, posto que moven o coche cada pouco para recoller máis mercadoría. Según eles, teño 30 minutos para cargar e descargar. Eu eso non o sei, porque na placa que está fora pon o horario, non che pon o tempo máximo permitido. Ben, que tampouco vexo xusto, porque 30 minutos a min ás veces non me é suficiente, porque descargas o peixe, cargas o hielo, outro día vou a polo mexillón, outro día vou a pola sardiña. O coche está continuamente entrando e salindo na zona de carga e descarga. Non estou estacionada para nada. Os afectados xa se dirixiron ao Concello para expresar o seu malestar pola acumulación de multas. Piden ademais que se habilite un espazo exclusivo de carga-descarga para os praceiros, co fin de poder traballar en condicións e evitar os constantes atrancos cos que se atopan na actualidade. Que nos habiliten unha zona aí fora para poder traballar tranquilos, cargar e descargar o tempo que nos faga falta. Aquí Correos ten unha zona limitada para eles. A policía ten unha zona para eles, todo o mundo ten unha zona habilitada para eles, menos o mercado municipal. Tenemos que estar dos personas, dejar el puesto para buscar un sitio, salimos durante la mañana varias veces o a llevar pedidos, a recoger mercancía a la lonja, al mejillón, y entonces llegamos y creemos que es necesario que nos habiliten una zona para la gente que viene a descargar al mercado, que somos muchos, y esa zona la usamos todos, incluido los de a pie, no los que están trabajando. Entonces, y a la tarde tenemos otro problema, que llegamos de comprar a las 8 o 9 de la noche, cuando ya se acabó el horario de carga y descarga, y no tenemos que dejar la furgoneta en la carretera y venir con las cajas desde la carretera. Entonces yo creo que en un mercado municipal tienen que tener otro tipo de, bueno, una zona que nos facilite el trabajo.